Novo resumo das novas que nos chamaron a atención esta semana no portal de Mancomún e un rápido repaso do próximo podcast e o artigo TIC publicado. Empezamos a semana falando do campamento Amigos Kids Labs, actividades de ciencia e tecnoloxía para rapaces de 6 a 16 anos, organizado pola Asociación Amigos de As Pontes. Avisamos do curso de programación con Scratch que terá lugar na aula CEMIT de Ribeira. Falamos da nova guía de iniciación a LibreOffice 7.1. O mércores tivo lugar a presentación dos faladoiros de Mancomún no Centro Gallastec a cargo da nosa compañeira Bárbara Román e posterior streaming da tertulia. Os faladoiros de Mancomún son espazos onde visibilizar mulleres do sector tecnolóxico onde poidan expresarse libremente nun ambiente seguro e distendido. Participaron neste primeiro faladoiro Bárbara Román, Marelisa Blanco, Cristina Pampín e Aida Vidal Balea. Comentamos que o motor de videoxogos Open 3D Engine conta agora co apoio da Linux Foundation. Publicamos o primeiro artigo TIC sobre ciberseguridade orientada á empresa, unha introducción á ciberseguridade, consellos para a xestión dos contrasinais e unha recompilación dos xestores de contrasinais que recomendamos de software libre, onde analizamos en profundidade Bitwarden. Rematamos a semana falando de 143 casos de IA no sector público que están agora dispoñibles como datos abertos. Casos seleccionados tomados das institucións do sector público en Europa sobre a adopción e implementación da inteligencia artificial. Non vos perdades a entrevista a 3 bandas que fixemos no último Mancomún Podcast, con Jesús González Barahona, pola Oficina de Coñecemento e Cultura Libre da Universidade Rei Juan Carlos, con José Luis Vázquez Poletti, pola Oficina de Software Libre e Tecnoloxías Abertas da Universidade Complutense de Madrid, e con Pablo García Sánchez, pola Oficina de Software Libre da Universidade de Granada. Con todos eles, falamos sobre a iniciativa de El Concilio de lo Libre e sobre outros temas. Ata a próxima semana.